No último pleno, a Corporación Municipal aprobou a proposta da Alcaldía para demandarlle á familia Baltar a volta da imaxe da Virxe de Guadalupe, realizada polo escultor Francisco Asorei, o dique da praia de Tanxil. Un emprazamento do que fora retirado no ano 2005 por unhas desavinzas mantidas ao parecer co Concello e Demarcación de Costas. O desexo de curar feridas, de reiterar esa presenza ben querida da familia Baltar en Rianxo e de mandarlle tamén e poñernos ao seu servizo para que se teñen a ben, tratándose dunha peza privada que, como este é o caso, para colaborar no que sexa posible para o seu retorno ao Peirao en Tanxil e que volva a presidir a Virxe de Asorei ese espazo. O alcalde confía en que a familia Baltar reconsidere a súa postura e devolva a imaxe ao lugar do que, segundo el, nunca debeu sair. Oxalá, pois, poidamos ver o retorno da Virxe ao seu lugar, porque eu sei que é un emblema de Rianxo tremendamente desexado por parte de moita xente que lle gustaría que volvese ao seu sitio a presidir, entre outras cousas, a festa de Guadalupe no día grande das festas, donde a chegada por mar desde Rianxo a Tanxil a bordo dos barcos é un momento moi querido, moi agardado e que desexamos recuperar.